Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Hoxe traemos a nosa mesa política para tratar diferentes asuntos da actualidade da nosa cidade, pero que tamén trascenden e tocan temas a nivel nacional porque últimamente estamos vivindo acontecementos, a verdade é que serán recordados durante moito tempo e dos que se seguirá falando e analizando. Así que saudamos xa os nosos convidados no día de hoxe. Está a exconceira do Partido Popular, Teresa Cendón, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. O exconceiro do Partido Socialista en Vigo, Xulio Calviño, que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. E a exdeputado do BNG, Olaia Fernández Davila, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Hoxe non nos acompaña Manuel Lorío, motivos de saúde de última hora, así que dende aquí enviamos unha aperta e seguro que no seguinte debate xa está de novo aquí con nós. E quería comenzar, é un tema que xa tratamos algunha vez, pero parece que novo estamos nunha especie de guerra fría entre Xunta de Galicia e Concello de Vigo. Cando parecía que se iban a apaciguar un pouco as relacións, pois parece que de novo estamos nun momento de bastante enfrontamento. O último tema é, por exemplo, o IFEBI, esa entrada de zona franca no Padroado, para, ademais, financiar parte das obras de ampliación do recinto ferial, pero ahora non se ponen de acordo coas cifras, non se firma un protocolo que máis ou menos parecía acordado hai uns meses, en fin, que estamos con estas liortas. Tamén está últimamente o Centro de Asociacionismo, e un pouco saber se aquí é culpa dos dous, de un máis que outro, cal é a situación. Veña, Xulio, comezamos contigo. Bueno, a verdade é que é un tema recurrente, pero que do que convén facer un pequeno resumen, porque as liortas non son sin motivo. Hai uns motivos, unhas veces máis fortes que outras, pero eu quixera, a hora de falar de relacións Concello de Vigo, Xunta de Galicia, Concello de Vigo, maioría socialista, Xunta, maioría do Partido Popular, casi exclusividade en ambos os dous organismos, pero que ten unha historia. Se chegamos a este punto, hai razóns dabondo para elo. Eu quixera apuntar 3 ou 4 brevemente, non? 3 ou 4 para que expliquen por que estamos nesta situación de enfrentamento permanente. A primeira, no tema da mobilidade das comunicacións, que é absolutamente vital. Dende que Manolo Fraga chamou a Corina Porro ao Partido Popular de Vigo, que era alcaldesa naquel intre, para convencer a unha comitiva na que estaban empresarios vigueses de que o AVE en Galicia tiña que entrar por Ourense-Vigo, Ourense-Santiago, perdón, en lugar de Ourense-Vigo-Santiago-Coruña, que era o absolutamente lóxico, pois, dende aquela, que é gravísimo, porque é a conexión de Vigo co resto de España, temos un grave problema coa Xunta de Galicia. Cando nos convenceron o Partido Popular, cando Manolo Fraga convenceu de que esa era a alternativa, porque así chegaba o AVE a Galicia, pero non chegaba a Vigo, obviamente, non? Pois esa é unha que temos aí anotada e que non se pode esquecer, porque o drama é que ese aillamento de Vigo do AVE, que ten unha alternativa que o AVE por Cededo, vemos que a Xunta non ten tampouco moito entusiasmo en apoialo, e que, sobre todo fora de Vigo, si pode botar unha man para que non se faga, encantadísimos. A segunda, o primeiro hospital, nunha cousa que é absoluta responsabilidade da Xunta de Galicia. O primeiro hospital que se fai, non vou a decir de forma privada, sino privada pública, o Álvaro Cunqueiro, de Vigo, a primeira e a única, porque agora, salvo o tema do parking en Pontevedra e tal, era o único hospital no que se facía unha diferenciación, e Vigo quedaba excluída desa rede pública de hospitais, ou menos por lo que se refire aos servicios non sanitarios que están privatizados, que non hai parking, etc., etc., etc. No tema sanitario, crucial, aparte de un pouco desenvolvemento de infraestructuras sanitarias na cidade. Un terceiro tema, que tamén é excepción en Galicia, o campo de Balaídos, que é o máis galego de todos, o que máis aficionados ten, é o único que non conta coa axuda da Xunta de Galicia.
ten axuda Pontevedra, Lugo, Ferrol, nos últimos tempos, Sí. nos últimos tempos. Vigo, ningún pataco da Xunta de Galicia. Poderíamos falar tamén de infraestructuras, Sí. poderíamos falar de unha chea de cuestións, o túnel de Beiramar, etc., comparando co problema, co tema de apoio ao Parrote ou ao Porto na Coruña, etc. Non? Ten unhas explicacións e logo supoño que poderei entrar nos temas máis concretos. Pero para que falen as túas compañeiras, Teresa. Bueno, voume centrar un pouco no tema como platesache e dices nova confrontación. É que da confrontación non saímos nunca. A confrontación é a maneira de facer política do alcalde de Vigo. É sistemático. Xeramos un problema e os 10 días medio resolvemos e aplausos, campeón, eu son o que o resolvo. Esta é a política. Unha política que, por certo, está facendo Trump neste momento en Estados Unidos. Unha mágoa. Pero é que agora dá un paso máis. Agora xa non é isto de xeramos problema, en 10 días resolvemos, eu son o campeón, aplausos para min. Agora non, agora é acadamos compromisos e os 6 meses rompemos os compromisos. O sea, agora esa é política de auténtico trileiro, porque estabas a falar centro de asociacionismo, efectivamente, pídese unha licencia municipal, concédese a licencia para a reforma dos antigos xuzgados para pôr ese edificio a disposición do tecido asociativo da cidade, a Xunta invierte aí, para servicio das asociacións da cidade. Hasta 70 asociacións mostraron o seu interés por entrar aí. E 6 meses despois se anula esa licencia. E anulas esa licencia por qué? Porque o Concello de Vigo di, no, que isto é mío. O sea, isto non é dos cidadáns, isto é mío. E paralízase co custe que xa estaba a inversión do proxecto, eso hai que indemnizar as empresas, evidentemente, por este incumprimento, e quen ten que indemnizar a Xunta de Galicia con cartos públicos e con cartos de todos. Bueno, IFEBI, é que é exactamente o mesmo, pero é que xa o vimos na ETEA tamén. A ETEA, para a urbanización da ETEA, con presuposto consignado, con unha residencia de maiores que se quería construir para 150 maiores, só se lle pedía ao Concello que pusera a disposición da Xunta de Galicia os viais para urbanizalos e despois de urbanizados devolverlos ao Concello de Vigo. O sea, ti deixame a túa propiedade que arranxo todos os problemas que tes e devolvocha. É negativa. Perdón. Bebe. É a vehemencia. Sí. Bueno, pues mira, así descansas... En 30 segundos sei que falas máis. Bueno, e deixame falar do IFEBE que te plantexache. O IFEBE é exactamente o mesmo. Había un acordo de fai 6 meses que ahora se rompe. Se rompe unilateralmente por parte do Concello. Porque realmente, ahora, o sea, nese acordo, poñíase cada unha das administracións o que tiña en propiedade, terreos, infraestructuras, o organismo Zona Franca que non participaba no IFEBI nem integraba o patroado entraba aportando 18 millóns e si potenciar o IFEBI tiña un coste máis elevado, as 3 administracións aportaban na mesma cantidade. Este preacordo acadouse no mes de novembro. E agora, 6 meses despois, que a Xunta, despois de reunirse con o principal usuario do IFEBI, que é Consemar, e que urse a asinatura dese convenio para empezar co plan funcional e executar ese acordo que acadaran, outra vez, no que o IFEBI é mío. Non estamos, o Concello de Vigo di que non, únicamente o Concello de Vigo, non Zona Franca, di que non está de acordo cas valoracións que se fixeron das aportacións. Pero que é a contabilidade do IFEBI? Unha contabilidade que está intervida, o sea, que pasou xa os filtros. E agora
resulta que non está de acordo con eso. Non entendo, porque as cesións, ademais, foron no ano 98, que non recordo quen estaba de alcalde, pero ao mellor vos recordades quen estaba de alcalde. É a valoración que se fixo desas cesións. A contabilidade de OIFEBI está aí. Primeiro o alcalde dixo que iba a facer unha auditoría independiente para valorar eso. Agora xa non, agora di que o faga a Xunta e que o pague a Xunta. Que hai detrás desto? Detrás desto solo hai que Abel Caballero quere intervir o IFEBI e quere patrimonizar a xestión do IFEBI. Eso é o que está detrás. Olaya. A ver, eu, como non teño nada que defender partidariamente nas dúas bandas, estás no medio, non? Nas dúas bandas en Liorta, Non, estar na oposición ao Concello de Vigo, ao Goberno de Vigo. estamos na oposición ao Concello de Vigo e á Xunta de Galicia, o sea, estamos na oposición. Nunca mellor dito. Entón, nese sentido, quero dicir que eu concordo con Xulio nas actuacións nefastas que a Xunta de Galicia ten tido con Vigo e de maneira especial o tema do hospital. Pero non é un agravio con Vigo en comparación co resto do país. Non, é unha mala praxis da Xunta de Galiza no que a xestión sanitaria, que en vez de facer unha xestión pública como debe ser, opta pola privada, opta por privatizar os médicos, as enfermeras, é dicir, o que é atención sanitaria é pública. Pero despois, como dices ti, todo o demais é privado e, sobre todo, a hipoteca que temos con a empresa en relación ao precio, o custo do que foi a construción do hospital, que está demostrado que sería máis barata se se fixera como estaba previsto polo goberno bipartito que hubo no seu momento. Dito isto, estas actuacións da Xunta de Galiza e que teñen esa expresión tan evidente en Vigo, non é motivo, ou non pode ser motivo, de que a estas alturas as administracións municipais de Vigo e da Xunta de Galiza estén en Liorta cada vez que haxa que facer e acometer algunha cuestión coa cidade, como no caso do ICEI, como no caso do Centro Sociocultural, etc. Eso non é justificativo. É dicir, tú un día me fixeches isto, entón como tú un día me fixeches isto, eu agora, cada vez que tú digas algo, eu vou me poñer sempre en contra túa. Home, eso, desde a posición infantil dunha persona, podes entender. Desde a posición responsable dun mandatario político, eso é totalmente rechazable. Sexa do PP, sexa do PSOE, sexa do BNG. Eso non é unha posición política seria, responsable e respetuosa cos cidadáns. Entón, eu creo que o que está a pasar é o que temos discutido moitísimas veces, é que o alcalde e o presidente da Xunta no seu momento era Feijóo, agora é Rueda, lles gusta a confrontación e o ping-pong. E de maneira especial o alcalde de Vigo. Porque o alcalde de Vigo sí que parece que cada cousa que aparece, perdón, pola redundancia, posicionase en contra. Ahora, por exemplo, no tema do IFEBI, eu non sei, porque como todos minten, algunha vez, non digo sempre, pois, xa deixo aí, non sempre, non sei se efectivamente ese acordo acadado hai 6 meses é como dicen os responsables da Xunta que foi, ou se o alcalde ten algún visos de razón no que dice ou non. O que non me parece que teña razón é deixar no aire que as cifras que dá a Xunta de Galiza non son correctas, sin aclarar cales son as cifras económicas de investimento no que pode ser a reforma do IFEBI. As cifras que dá a Xunta non son correctas, pero non explica cais son as cifras correctas. Entón, eu o deixo aí, simplemente digo que isto non está ben porque a Xunta dice que isto e isto non é así, e punto. E nos temos que creer o que dice o alcalde de Vigo, que sabemos que hai dúas cousas que los ulibellan, como dice a canción, que enfrentarse co presidente da Xunta ou con todo o que se move na Xunta e subirse aos palcos das festas de Vigo, de telonero. Son dúas cousas que, bueno, para él vai a vida neso. Entón, eso non é serio. Hai unha cousa que acometer, que é a reforma do IFEBI. Os representantes económicos da cidade o teñen dito por activa e por pasiva. Houve outras reformas que se acometeron nos últimos anos, etc.,
que demostraron o beneficioso que era para o desenvolvemento económico da cidade que se fixeran. E está demostrado tamén que estas novas reformas do IFEBI van a ser moi positivas para ese desenvolvemento económico. Entón, deixémonos de liortas, cheguemos a acordos, fagamos as inversións que corresponda a cada entidade, e a mí me parece do máis normal que Zona Franca interveña económicamente nesa reforma do IFEBI, e, por lo tanto, tamén me parece normal que entre no padroado. Claro, que non estaba tampouco. Entón, que cheñen eses acordos e que se deixen de marear a perdiz, como dicen por aí. Porque a cidade non se merece isto, os cidadáns e as cidadáns de Vigo non se merecen isto. E as necesidades que ten a nosa cidade de desenvolver económicamente para crear emprego e benestar na cidadanía non se merece eso. Eu pensaba, porque a min este tema das liortas xa de verdad que me ten moi farta, pensaba que esa fartura que teño eu tamén a detectaba en moitos cidadáns, non digo que en todos, pero sí en moitos cidadáns. E pensaba que cando o alcalde e o presidente da Xunta fixeron aquel besamanos un día que chegaban a uns acordos e que había unha serie de cuestións da cidade que iban a cometer, que se acababa a guerra. Pensei que aí se deran conta que este enfrontamento electoralmente xa non era positivo porque a xente estaba farta da situación e que se ían a poñer a traballar en condicións irresponsablemente coa cidade, uns e outros. Pero, bueno, logo chega así, chega a noticia do IFEBI, chegou antes a noticia do centro este onde eran os xuzgados, etc. Pois o terreo será do Concello, claro que o terreo era do Concello, cando a Xunta fixo o edificio fixo a Xunta. O terreo era do Concello. Entón, igual que se puxo o Concello e Xunta de acordo cando se fixo esta infraestructura para acoller aos xuzgados, pois debense poñer ahora de acordo para acoller o que teñan que acollerse, que a mí me parece ben calquer, digamos, cuestión que teña relación con que os cidadáns podan usalo. Sí. Pois desde asociacións a entidades, etcétera, etcétera, non? Pero, oiga, déixese de tonterías e poñas a traballar, non? Bueno, vamos con réplicas, a ver. Ben, eu fixen un primeiro relatorio para explicar onde estamos, Orixe, digamos. por que estamos no punto no que estamos, pero imos cos temas concretos, non? Os temas concretos son IFEBI, o local de asociacionismo. IFEBI, ten moitos anos o IFEBI, pois o 1,5 millón que di que ten invertido o Concello de Vigo ese informe de contabilidade do que fala Teresa, e os primeiros cartos que puxo o Concello de Vigo para poñer en marcha o IFEBI, a parte que puxo o Concello. Fai anos, fai anos. No 98. Ese 1,5 millón que ven nas contas que están auditadas, que non sei que, pero vamos a ver, dende entón as expropiacións para todos os pabellóns, quen as pagou? O Concello. Todas as expropiacións as pagou o Concello. Donde queda ese 1,5 millón? Donde queda? Ese foi o do ano 90 e non sei que, a inversión inicial. Segundo punto, competencias no tema do IFEBI. Lembremos que o Consello de Administración do IFEBI o forman, creo que 8 representantes da Xunta e un do Concello e outro da Mancomunidade. Fixadevos os porcentaxes, porque a Xunta do Partido Popular fixo no seu momento, no seu papel de executivo propoñendo unha lei que lle daba esa preeminencia que reflexaba que é competencia da Xunta, é un recinto feiral, que é competencia da Xunta de Galicia. Eso, o IFEBI. O local de asociacionismo, onde está recollido que o fomento de asociacionismo nos concellos, no apoio ao asociacionismo nos concellos, sexa unha competencia da Xunta de Galicia? Donde está escrito eso? Absurdo, cando ten cantidade de competencias, as sanitarias, por suposto, para poder invertir en Vigo,
resulta que se lle ocurre invertir en algo que non é en absoluto a súa competencia, quizá preocupado polo seu escaso peso político na cidade, quizá é o que lle preocupa, tratar de influir o máis posible no ámbito no que poda ter repercusións electorais que non deixen ao Partido Popular na representación casi simbólica que ten no Concello de Vigo. Sin embargo, o de IFEBI é competencia da Xunta de Galicia no fundamental. É unha organización presidida polo alcalde. O alcalde Abel Caballero é o presidente da Zona Franca, o que ven a axuda da Xunta de Galicia con 18 millóns para facer as ampliacións necesarias para algo que todos queremos, que Conxemar siga sendo a feria por excelencia de Galicia, sexa sendo unha feria de impacto mundial e siga sendo, a poder ser que o IFEBI teña un maior desenvolvemento, con un desenvolvemento máis ambicioso, diría eu, non? Pois iso é o que ven a facer a Zona Franca, a axudar a Xunta de Galicia en algo que é da súa competencia. E a resposta é dicirlle que o Concello de Vigo invertiu 1,5 millón frente aos 37 ou 39 da Xunta de Galicia. Eu, como alcalde, o consideraría impresentable. Se vai a axudar a resolver un problema que ten a Xunta de Galicia con esta cidade, se vai a resolver ese problema, e a resposta é esa bofetada. Pois a verdade ten que aclararse. Aclárese e avancemos. Bueno, é que é unha versión que eu non podo compartir de ninguna maneira. Vamos a ver, está claro, a confrontación ven só dunha parte. O conselleiro da Xunta de Galicia viu aquí e dixo que viña coa man tendida. Coa man tendida para potenciar o IFEBI, porque todos estamos de acordo que é unha necesidade. É unha necesidade, como ti decías, Xulio, para manter Consemar e que sea o number one das feiras do conselado, porque neste momento estás a celebrar Barcelona. Algúnha vez houbo estes problemas coa feira en Barcelona? Nunca, verdad? Pero é que si todos estamos de acordo en que hai que potenciar Consemar, empecemos a traballar. Chegouse a un preacordo con moita cesión por parte da Xunta de Galicia. Como ben decías, é responsabilidade da Xunta de Galicia. Parece lógico que se é responsabilidade e hai un patronato, teña a maioría. Si ten que facer a xestión do IFEBI, que teña a maioría para poder decidir. Este é o punto de conflicto. Nese preacordo chegaron a cesión dos membros da Xunta de Galicia, os 9 que hai, se cedían 6 para que se repartiran entre Zona Franca e Concello de Vigo. O sea, que todos teñan a mesma participación. Pero é que o alcalde non está... Non. O alcalde non está de acordo con eso. O alcalde quer decidir el na xestión do IFEBI, que é competencia da Xunta de Galicia. Entón, por eso está a valorar as cesións. É que non podemos ser máis cicateros. Si estamos de acordo no importante que hai que potenciar o IFEBI, hai que ser generosos, que o IFEBI é para os usuarios do IFEBI, non é patrimonio do Concello de Vigo, non é patrimonio de ninguén, é para uso dos usuarios. Entón, isto é o camiño no que temos que avanzar. Benvidas sean os 18 millóns de Zona Franca, efectivamente, é a aportación que fai para entrar no padroado. Alfombra roxa, desde o primeiro momento que entre Zona Franca, que participe Zona Franca do padroado. A Xunta nunca se opuso a eso. Se hai que continuar invertindo, as tres administracións na mesma participación. Eso é o que se pide.
En ningún momento hubo confrontación en ningunha das declaracións do conselleiro responsable. En ningún momento. Sempre non entrou a ningunha valoración das críticas do alcalde, porque ademais que son unhas críticas que son de unha vehemencia, de unha intolerancia que de verdad é que xa cansa, e que isto está creando escola nesta cidade. Esta cidade empeza a ser unha cidade de confrontación en todos os ámbitos. E é por esa aplicación da política do alcalde. Eso é o que ten que mudar. Zona Franca non, non entrou Zona Franca de momento. Zona Franca me refiro bueno, realmente que o que debería, de alguna maneira, levar a xestión e tomar as decisións máis importantes de Zona Franca. Pero, bueno, como Abel Caballero quere sistemáticamente o conselleiro ningunealo e dicir eu son o presidente, eu decido, pois a ver, é que non lle chega entón conter as decisións de Zona Franca e as decisións do Concello. Xa ten a maioría para decidir. Teño que cortarte porque temos que ir a publicidade e logo xa falo Laia tamén deste tema. Seguimos aquí neste Vigo a Debate en Televigo. Si falo sobre...